Son Lidia Mariño e son antropóloga social e cultural. Tamén son fisioterapeuta. Estou especializada no ámbito dos mitos, as crenzas e a espiritualidade. Investigo sobre todos estes aspectos e dedícome tamén a divulgalos, a través dos medios de comunicación, a televisión e a radio, nas redes sociais e en charlas e conferencias, dende museos a asociacións culturais ou centros de ensino. Tamén teño publicado artigos, cadernos e colaborado en libros. Actualmente estou a escribir unha obra na que intento reconstruir a nosa espiritualidade ancestral, que tiña como deidade principal a Moura, especialmente na súa faceta de vella. Neste proxecto, e da man de Orgullo Galego, descubriremos como sentían a espiritualidade os galegos e as galegas nos tempos do Reino de Galiza, e veremos como moitas crenzas se mantiveron ata o día de hoxe.